Os encargados de levantar o pano serán Denigrantes Comediantes, que inaugurarán o festival o día 27 deste mes con Amareite ata que te odie. Tomará o relevo o grupo cántabro Entre Cajas Fusión Teatro, que levará a escena Soños do Mar Negro o 4 de outubro. O domingo 5, Noite Bohemia reinterpretará o clásico A Casa de Bernarda Alba, mentres que o 12 de outubro será Cardume Teatro quen se suba as táboas con As Galas do Defunto. A compañía portuguesa Tiasos Teatro será encargada de clausurar a mostra con Helena. Se comezamos o 27 de setembro, teremos algún sábado e domingo de outubro e clausuraremos o 16 de novembro cun acto pois tamén simbólico para darlles os parabéns a todos e todas e convidar a autoridades de diferentes lugares. Temos ahora mismo 5 propostas desde outro lado da raia, do outro lado da fronteira. Vimos ver o teatro de Tiaxos coa Helena de Sófocles. Tiaxos é unha compañía consolidada dentro da prestixiosa Universidade de Coimbra, que creo que xunto a de Salamanca son das máis, Harvard, as máis importantes dentro de Europa, das máis antigas, e que é a seu grupo, un grupo formado por especialistas en teatro clásico, que ven representar esta obra anónima de Eurípides, non? A Helena. Tamén imos a ter o grupo Entre Cajas Teatro desde Cantabria. A Federación de Teatro Afeccionado de Galicia, xunto coa Deputación da Coruña, escolleu Ribeira para albergar esta mostra grazas ás inmellorables instalacións con que contan no novo auditorio, así como o dinamismo da vila que converten a Ribeira nun dos epicentros culturais da provincia. Este Festival Internacional de Teatro Amador de Galicia se vai a celebrar nun auditorio espectacular. O sea, as compañías que van a vir actuar aquí teñen unha enorme fortuna o poder usar estas instalacións e, de verdade, dende aquí, dende a Presidencia da Federación, estamos moi orgullosos e moi agradecidos á Deputación de Coruña, que foi a través das súas bolsas que podemos sacar este festival adiante. E sobre todo poñer sempre en valor o teatro amador, ¿no? Porque eu creo que é o que está presente, hai moitas formas de facer cultura, esta cultura profesional, donde hai un badaxe artístico, donde hai unha formación, pero logo está toda esa outra cultura da que formamos parte. Polo tanto, dende a área de cultura da Deputación da Coruña non podemos estar máis orgullosas de estar aquí presentando este Festival Internacional de Teatro Amador de Galicia. Todas as funcións serán de balde, recollendo a entrada media hora antes do inicio, previsto para as 8 da tarde.